¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Aquí estamos, como todos los días, de lunes a viernes en el Espacio en Portada, como siempre en Telemiño. Hoy es viernes, día 7 de julio del 2023. Primeras horas de una nueva campaña electoral, en este caso para elegir diputados y senadores y después, con las Cortes constituidas, presidente del Gobierno. Vamos a leer todos los titulares en la portada del periódico en el día de hoy. Después nos quedamos escuchando, como siempre, la interpretación que hacen nuestros invitados hoy, que son Yago Tavares. ¿Qué tal, Yago? Muy boas. Hola, muy boas. Nos acompaña también Alba Iglesias. ¿Cómo estás, Alba? Hola, muy bien. Y Manuel Doval. ¿Cómo estás, Manolo? Un placer estar de nuevo. Lectura de los titulares. Pues venga, vamos allá. El primero de ellos tiene que ver, insisto, con las primeras horas de la campaña electoral. Comienza, dice el titular, la campaña más atípica para presidir España. Dos subtítulos. El primero de ellos, los partidos inician la carrera hacia el 23J con el objetivo de vencer al cansancio del electorado, el calor y las vacaciones. Y en el subtítulo, Sánchez y Feijóo apelan al voto de quienes no quieren caer en manos de independentistas o extremistas. Todavía hay una referencia, en este caso gráfica, al inicio de la campaña. Ayer, unas horas antes de la pegada de carteles, Alberto Núñez Feijóo se dejó caer por Ospeares, su tierra natal. Ahí está la fotografía, precisamente hablando con su madre, a su derecha la esposa. El chaval de la aldea, que aspira a llegar a la Moncloa, dice ese titular. El candidato por el PP, Alberto Núñez Feijóo, abrió campaña con un guiño a Ospeares, donde ante familiares y vecinos de su infancia se presentó como el chaval de aldea que aspira a gobernar su país. En la foto, con su madre y esposa. En el apartado más noticias, en primer lugar, el agua del grifo provoca un brote de gastroenteritis en Arrua y en Petín. También la creación de nuevas empresas se frena y no logra remontar la caída de la pandemia. También, y con una pequeña fotografía, los empresarios gallegos en Madrid premian la labor de Gómez Franqueira. Ahí lo tienen, precisamente recogiendo una distinción de manos del presidente de la Xunta, Alfonso Rueda. Seguimos con dos apuntes más. En primer lugar, 3 amigos se establecieron en Ourense y asaltaron una decena de bares. Y por último, detenida una pareja por la estafa de 290.000 euros a otra de ourensanos. En lo alto de la portada, en primer lugar, campeonato de remo olímpico. Hablamos de un talento poco menos que infantil, efectivamente, la niña Teresa Carreño, la única ourensana entre 1000 remeros. Hoy con el periódico, dos apuestas. En primer lugar, la revista, con un experto en superación en la portada y una guía para y de las fiestas ourensanas. Comienza el mes de julio y evidentemente ahí está pues todo el ciclo festivo propio, típico y tópico del verano. Es viernes, día 7, por cierto, día de San Fermín. Viernes, día 7, y está toda la portada. Y a partir de ahora, y como siempre, seleccionamos algunos asuntos para hablar de actualidad. Parece lógico que abramos turno pues con las primeras horas de la campaña electoral. Hay un asunto que incorpora en el subtítulo el periódico y es por el que quiero comenzar. Más que por la lectura partidista, me apetece conocer la opinión de nuestros invitados hoy sobre las sensaciones que pueden tener ellos y también, sobre todo, los ciudadanos. Eso de cansancio, cierto hartazgo, la escenografía de la campaña, el teatrillo, la sobreactuación y todo ese tipo de cosas. Como decimos muchas veces, no cansa votar, lo que muchas veces es pues toda esta parafernalia, los ciclos, las negociaciones, las conversaciones, las mentiras, las medias verdades y todas estas cosas. Yago, ¿cómo ves esto? Cito textualmente, vencer al cansancio del electorado. ¿Percibes un cansancio no electorado? Eu creo que vai a ser complicado pois esta campaña, vai a ser efectivamente pois atípica ou diferente. E iso que nós pois no 2020 xa tivemos unha campaña en Galiza, pois tivemos unha campaña no verán, non? O 10 de xullo. Bueno, o 10 de xullo foron as eleccións. Por tanto, bueno, algo deso pois temos experiencia. Vimos despois dunhas municipais, as municipais son unhas eleccións moi intensas en todos os concellos. E, bueno, eu creo que o primeiro é tratar de mobilizar, tratar de que sexamos conscientes da importancia, e non porque señan unhas eleccións presidenciais que non o son, sino
unhas eleccións onde escollemos representantes en Madrid e que vai a ser moi importante. Entonces, esa movilización, ese activar nestas épocas con estos rigores de temperatura, eu creo que sí vai a ser complicado, sobre todo tamén cando se elevan moi mediáticamente, vai a ser diferente, non hai debates ou escasos, e iso é complicado. É complicado transmitir a importancia de participar e de decidir. Creo que sí vai a ter certa dificultade, pero bueno, creo que confío na nosa madurez democrática e de que sexamos conscientes do moito que se xoga Ourense. Muy ben. ¿Detectas ese cansancio? En todo caso, ¿cómo interpretas esa sensación o esa situación, Alba? Sí, yo creo que sí. Incluso ayer mismo en el acto de pegada de carteles no es que fuese excesivamente concurrido. En las municipales había muchísima más gente, sí que es verdad. También esta campaña, estas elecciones en general van a ser muy diferentes. Se están moviendo en un tablero de redes sociales, de streaming, de medios de comunicación. No es tanto de calle, quizás ver ese cambio de manera de hacer campaña puede ayudar a movilizar el voto, porque sí que es cierto que la gente se nota un poco más hastío en el momento de ir a un meeting multitudinario o estas cosas. Esto ya no, la gente no acude, no va, no participa de la misma manera. Pero sí noto esa desidia quizás de seguir un poco la campaña más, al menos de manera presencial. Las redes sí que es verdad que arden con el 23J y eso, bueno, pues es un paso allá de las nuevas formas de hacer política. Las elecciones siempre son importantes, pero creo que estas son muy importantes porque pueden suponer un antes o un después para la democracia de este país. Y yo personalmente, mi opinión dista mucho de la realidad, a pesar de que soy consciente, porque cuando estás implicada políticamente es como que vives en una burbuja. Yo soy muy positiva, además, de vamos a ganar, me encantan las campañas, a mí esto me gusta muchísimo, soy muy adicta a la sensación de estar en campaña electoral, me encanta, pero soy consciente de que no es una unpopular opinion, no está compartida por la sociedad en general. Claro, a ti te gusta la campaña porque te juegas mucho en ellas. Acabas de venir de una campaña siempre electoral me gustaron mucho, donde eras candidata en el Concello de Ourense y ahora eres concejala electa, por cierto. Electa de momento porque todavía no has tomado posesión. No, todavía no. ¿Cuándo te toca? Pues en principio, bueno, queda un pleno de organización en el medio que es extraordinario, pero no ha sido convocado, está la Junta de Portavoces para esta mañana. ¿No se puede, no tomas posesión hasta el primer ordinario? Claro, en teoría es así. Podría ser en la organización, pero bueno, al parecer no va a ser. Y como caería el primer viernes de agosto, y agosto es un mes así un poco, pues se adelanta al 28 de julio. Vale, muy bien. Ya os contaré. Vale, perfecto. Manolo? Bueno, como vivimos nun país democrático, pois os demócratas pois iremos a votar e por o tanto, a pesar das dificultades, a pesar de todas as situacións, pois o único que ten a responsabilidade de convocar unhas eleccións nesta época foi o que ten a facultad para facelo, que é o presidente do goberno. Eu non sei se pensou nas persoas. El que fala a veces tanto das persoas, pois creo que pensar nas persoas para que poderan exercer o seu exercicio. Eu estou vendo os funcionarios de correo repartindo todo o tema do voto por correo porque é masivo o voto por correo. Hombre, pois que os empuxaron así. O normal non é que a xente vote por correo. O normal é que a xente vaya, salvo excepcións, porque ten un viaxe que é imposible ir a votar en urna, pero a min son dos que me gusta, entendo, creo que solamente a estación pois debe supor que ter que votar por correo. Entón, por tanto, a mí me gusta que a xente participe e o ciudadano tamén participa cando vai a votar. Non solamente os candidatos, non solamente os que moven a campaña, sino que o ciudadano vai depositar ali que é algo sagrado ir a votar nunha urna. Cando tes que votar por correo porque cho impoñen casi, pois eso a verdade é unha incidencia, por lo menos xa non vou ir máis alá, unha incidencia democrática, que non debía de ser así, porque non había ningunha xustificación para convocar unhas eleccións, non había ninguna cosa, porque se falou o meu compañeiro de tertulia, falou de que se convocaron as eleccións no mes de julio, que se votou o 10 de julio. Bueno, aquela era excepcional e era posible que ao mellor non celebrando nesa data, despois fora moi complicado, dada a situación na que se atopábamos, pois ao mellor celebrala cando lle correspondía. Pero bueno, esos son interpretacións que cada un así intenta tal, pero neste caso que é o que estamos falando aquí e agora,
pois, despois de celebrarse unhas eleccións, inmediatamente ao día seguinte, convocar outras eleccións xerais, pois, a verdade é que o único que ten esa responsabilidade é... En cuanto ao tema da campaña, creo que, pois, os candidatos están aí. Están os candidatos aí, están os candidatos á presidencia do goberno, e está, pois, desde logo, non hai moito color. Pero, bueno, a ver que pasa. E despois, en cuanto a outras cousas, xa iremos entrando. Unha é que no 10 de xullo, eu estou de acordo contigo na participación directa e todo eso, pero é que Ribadeo, a Mariña de Lugo, estaba confinada. É dicir, convocar o 10 de xullo de 2020, que non era necesario, e impediu, porque por razóns sanitarias, a xente da Mariña Oriental estaba impedida para poder votar. O sea que nin tiñan ese dereito ante esa situación que non era de necesidade. Pero votaron ou non votaron, sin problema ningún. Votouse ou non se votou sin problema ningún? Mariña non. Como? Hai despois unha pequena discordancia. Non son presidenciais. No Estado español nin siquiera ten que ser deputado o presidente do goberno, a diferencia de Galiza, que seguramente é por a confusión que tiñas, pero non son presidenciais en absoluto. É moi triste, e temos que ser conscientes de que escollemos representantes candidatos á presidencia do goberno. Vos tendes candidato á presidencia do goberno? Candidato ou candidata. Candidato ou candidata, que é candidato ou candidata? Eu non descarto poder ser eu, incluso Nespereira, que eu vexo moi presidenciable, porque non ten que ser deputado. De momento, non ten que ser deputado. A mí non me gustaría que alguén presidira un goberno que non se presentara a presidir un goberno. Vamos a ver, Manolo y Iago. La técnica significa, efectivamente, que las elecciones son para las Cortes Generales, ¿vale? Congreso y Senado, y son los diputados los que eligen presidente. Los vecinos. Nada, la frase de Rajoy, los vecinos. No, bien. Son los vecinos que alcalde el vecino y, bueno, esas cosas. Vale. Esa es la técnica, pero no, o sea, en la práctica, e o que percibimos os votantes é unha reducción e unha economía da parafernalia política para decir Feijóo, Sánchez o fulanito, zutanito, o lo que sea. É dicir, ao final ti elixes o diputado ou diputada pola túa circunscripción, pero sabes que votando a ese, votas, perdón por la redundancia, un voto para fulanito de tal. Pero é que é un problema... A ver, non é a técnica, é xusto o contrario, é dicir, é o sentido práctico de un señor e unha señora que vai a deixar a papeleta no voto e dicir, bueno, pois eu voto a Pedro Sánchez. Non votas a Pedro Sánchez, pero resulta que na papeleta poñía el primeiro, pois, Marga Martín. E que é unha perversión, porque Alba, que é máis nova, é a risco, é dicir, hai 3 legislaturas, saberías decir quenes foron os representantes de Ourense. E é moi importante, porque é unha perversión do sistema. Temos un sistema representativo, e despois, cal é a realidade das cousas? A realidade das cousas é que Ourense estamos a cola de todo. E o mellor temos que deixar de mirar me da igual a quen. Claro, se misturamos todo, facemos aquí un totum revolutum. É dicir, se mezclamos a situación na que está estadísticamente os indicadores económicos da provincia ou se falamos de que nos representa. É dicir, son cousas... relación? Pero, home, eu creo que ahora mismo non se poden superpoñer. Ai, carai. Ou non se deben de superpoñer nos primeiros minutos de debate. Si queres que establezamos unha relación causa-efecto, non teño absolutamente ningún tipo de problema, orientamos a tertulia por aí. Pero, bueno, pensei... Mandas ti. Pensei que non... Pouco. Pensei que non era eso. O sea, pero, a ver, está claro que efectivamente estamos falando do proceso selectivo e estamos falando de que o mellor que temos interiorizados os cidadáns é votar a fulanito ou votar a zutanito. Vale. E o de que ao mellor a xente non coñece a diputados e a senadores, pois é un debe posiblemente imputados á institución onde tú te sentas. Tamén. Claro. Claro. Porque tú eres diputado do Bloque Nacionalista Galego pola circunscripción electoral de Ourense no Parlamento de Santiago. E non está moi claro que te paren pola calle identificándote como tal. E mesmo si queres que che diga, tamén esta señorita que vai a ser concelleira, pois probablemente a volta de 3 ou 4 meses ou 3 ou 4 anos teña ese mesmo problema. Quenes foron os concelleiros nestes últimos 4 anos do PSOE? Eu mesmo que fago información teño problemas para identificalos a todos. O mesmo do Partido Popular. Do Bloque Nacionalista Galego, sí, porque eran 2. Pero eso Antonio, é un problema. E é un problema, desde logo, achacable
o sistema e achacable ao mellor os que temos a representación. Pois empezamos por aí. Efectivamente, pero hai que correxilo, porque o sistema está así e non podemos alterarlo. Somos representantes de, e por tanto, temos que facernos e valer. Despois, a pregunta de Alba ten moito sentido, porque dende hai 23 anos no PP son os mesmos. Iago, ti eres representante de... Eres diputado de... Sí, sí. Non eres representante da Diputación, perdón, non eres representante da provincia, eres diputado do Bloque. E como tal, vas a ter que exercer como diputado do Bloque, máis que como representante da provincia de Ourense. Eso está absolutamente asimilado no PSOE, no Partido Popular e en el Sursum Corda. Ben, eu trato de facer as dúas cousas. Vale, perfecto. Pausa para la publicidad y segunda parte, seguimos con este asunto. Segunda parte del cara a cara. Sí, Iago Antonio, cara a cara. perdón, Que se enfada Manolo. también con Alba y con Manolo. Perdón, Alba y Manolo. Nada, yo solo un apunte respecto a la anterior intervención, que creo que el voto por correo es legítimo, es una herramienta que tenemos y animo a la gente a hacer uso de ella, que para eso está. En cuanto a lo que hablabais, yo comparto la importancia que tiene la circunscripción territorial en estas elecciones, es también muy importante para Ourense y llevar a gente de Ourense a las Cortes. Y esto que está pasando de que no conocemos, o sí es verdad que estamos pasando una moda política, quizás no, para mi gusto no es la mejor, y son los personalismos y la política del entretenimiento, y el que más hace circo, el que más se ve, es al final el que la gente conoce, por lo menos la gente más joven, como puede ser mi caso. Sí que es cierto que incluso conocer a los concelleiros de tu ayuntamiento, entre la gente joven, hay gente, os puedo asegurar que yo estos días me quedaba anonadada, de mi edad, que no sabe quién es Baltar. ¿Quién es, perdón? Baltar. Ajá. Y tú te quedas como, pero ¿en qué mundo vives? ¿Qué estamos haciendo mal? ¿Por qué la política no llega? Algo está pasando. ¿Por qué tú no conoces a tu concelleiro de xuventude, por ejemplo? Está claro que el sistema falla y que es verdad que yo no conozco en las últimas 3 legislaturas ni seguramente a un tercio de la gente que se presentó, no tengo ni idea. Eran os mesmos. Pues mira, Vale. pero sí que es verdad que es un problema sistémico importante. Desde logo non puxen en duda que non fose legal o voto por correo. Sí, sí, pero dixen, animar a la gente a votar. Cousa que o señor Iago Tavares non falou del. Digo que é anormal que exista unha, bueno, de feito, Correos tuvo que contratar, vai ter que contratar, e ademais hai moitísimas dificultades por voto por correo, incluso agora, despois de chegar, hai conflitos. E ademais, outra cousa, houve conflitos, e ainda hai un concello que vai a ter que votar outra vez precisamente por voto por correo. Creo que o voto en urna é algo que debe ser, é solamente a excepción, debe ser a excepción á norma, non por unha cuestión de legalidade. En cuanto ao tema de, estou de acordo que os circos son os menos posibles. Os circos son menos posibles. Yo de aparecer aí tal, eu creo que, claro, puntualizar en min non é nin elegante nin moito menos. Algúns que levamos demasiados anos en política coñécenos máis por os nosos feitos e por seguir unha línea donde, sinceramente, despois de moi tantos anos que levo, pois seguín sempre o mesmo camiño, servicio aos ciudadanos e que os ciudadanos me coñezan. Malo daquel concejal ou daquel candidato ou daquel alcalde, como tú ben dís, que os seus ciudadanos, os veciños que o votaron, cosas que non saben nin quen son, e que non nos recordan. Que non nos recordan, sobre todo, por haber feito un traballo e haberse dedicado, que sei o que significa a política. A política significa traballar arriba, senón quédate na casa. E, por lo tanto, eu sei que ti, que eres xoven e con esas ideas, pois eu estou seguro que as vas poñer en práctica e que, ao final, pois coñecerante os que te votaron e os que non te votaron. Porque esa é a política. A política é feitos. A política non é de cosas. E, desgraciadamente, pois a veces pertenecer a grupos políticos, pois a veces un pouco ter que seguir a senda do que de cosa, pois a veces non é todo. O gallá que cada día os votos sexan dos concellos, sobre todo nesa dedicación. Despois, o resto xa é moito. Iago. Bueno, eu creo que hai unha cousa que non podemos esquecer, estamos en política voluntariamente. Claro. É porque nos gusta e porque nos apasiona. É dicir, eu aí salvapatrias non coñezo a ningún.
E despois hai unha cousa que sí estou de acordo co que decía Alba e me parece un problema. É dicir, sí é certo que moitas veces esa desvinculación que falabas tamén ti de representante e representado existe. E iso é un problema co que temos que pelexar, porque entón algo está fallando. A democracia é representativa e, por tanto, se non existe ese vínculo, se non existe esa conexión, se o votante, o elector ou electora non sinte que o seu representante non está trasladando os seus problemas, hai un problema. E temos que traballar para solucionar ese problema e para que se vexa que nestas eleccións non escollemos presidente do goberno, escollemos algo moito máis importante, quen vai a levar os problemas do Ourense, e hai moitos ao Parlamento. E se eso non está acontecendo, se eso non somos quen de transmitilo, pois teremos que reflexionar. E o mellor tamén temos que reflexionar porque chegamos a ese punto, porque o mellor non chegamos de maneira inocente. Queren meternos nun debate que non é a realidade e que nos ocupa. E despois vivimos nese problema de que se non hai tren, de que se non hai comunicacións, de que se non hai etcétera, etcétera. Pero que eso é realmente importante. En definitiva, eso de que temos un problema. O problema hai que resolvelo traballando, dando a cara todos os días cos veciños e resolvendo os problemas. E vou dicir unha cousa a respecto disso. No meu concello estou vendo que hai concelleiros, cando veñen as eleccións, aparecen candidatos, aparecen cando terminan as eleccións, porque ten tanta responsabilidade. Eu tuve responsabilidades de goberno, por lo tanto teño que responder deso. Pero tamén os concelleiros e as concelleiras da oposición tamén teñen responsabilidade, tamén teñen que levar os problemas dos ciudadanos. Pero cando están alexados desa realidade, cando veñen outra vez, cando se presenta, cando veñen as eleccións, algúns eu chamo un pouco a teoría do cuco, veñen solamente cando veñen as eleccións, logo despois desaparecen. E iso, desde logo... Eso que estás criticando, que a número 2 da lista do PP de Ourense, as conselleira de Pesca, veña a única provincia interior na que non reside e que pisou seguramente para unha foto de Facebook. Non, perdona un segundiño. Eso resolverlo internamente. Xa que estás citando, por favor, estaba no uso da palabra. É que monopolizas tú o debate, parece que estás debatindo aí que digo, mira, vouche dicir unha cosa, tes un descoñecemento da realidade desa persoa. Esa persoa tuvo responsabilidades de ser conselleira do mar, foi conselleira de Medio Rural, levou as dúas consellerías, pero vouche dicir unha cosa, se alguén ten raíces en Ourense, esta señora naceu o seu pai, desgraciadamente, como moitos máis, tú a mellor non tuveches, eu tampouco non tuven, de cosas así, tuve unha familia, estes señores, seus pais foron emigrantes. O señor, o seu pai naceu en Pereiro de Aguiar, e a súa nai en Santa Marta de Moreiras. Foi emigrante, foron emigrantes. Ela estudiou estudiou aquí con familiares, quero pensar, tampouco non me acerca moito lá, o sea, foi unha persoa que se consou e pode desde logo levar adiante temas de cualquier sitio de Galicia porque é unha galega dar de verdade. E, por lo tanto, pois creo que criticar eso é decir que non residía aquí, hombre, non residía aquí, entre outras cousas, porque tiña o puesto de conselleira do mar, non iba a estar aquí, non iba a estar aquí, é de conselleira do mar. Pero cando dices eso, dice que pisou Ourense, que descoñecemento tes? Fai unha avaliación e ten cuidado porque seguro que che ocorre no teu grupo, eu non o vou a facer, pero vai a avaliación e mirade, faito ver. Estás dicindo unha cousa que non é certa. Esta señora é ourensán, leva Pereiro de Aguiar a donde vai, leva Ourense a donde vai e desde logo tuve a responsabilidade de ser conselleira do mar e, por lo tanto, pois aí está. Pero non me contestaches ao que eu che estaba dicindo. Esta señora non se presentou a concelleira porque estábamos falando dos concelleiros, como falaba Alba. Non me falaches para nada desa realidade que eu che estou describindo, dos concelleiros, desos que dicía que non nos coñecían. Pero como conchos van a coñecer se veñen as eleccións e presentanse e depois xa desapareceron? Como van a levar esa realidade? Como van a coñecelos, nin demostrar que están ali ao servicio do que tú decías dos cidadáns? Me entendes? E cando digo isto, digo así porque se pode demostrar. Estou non dicindo así. Eu non estou no... Bueno, si levo, desde o primeiro día non pode haber ningún veciño meu que non me coñeza e que non coñeza. Claro, temos por que falar de ti, que pero falamos. A túa acrisolada vida política está perfectamente acreditada. No, que va, falando de ti. No, dixen que... Non te sintas aludido. Non. Estamos falando do caso de Manolo, que coñecemos hai moito tempo, e que por razóns de residencia, pois aí que estás moitas veces ao servicio do Concello. Iago. Non, eu simplemente recoñecer, me imagino que por unha trayectoria tan longa de poder afirmar nunha intervención unha cousa e despois a contraria no mesmo
na mesma frase, é dicir, a conselleira de Pesca que non reside en Ourense, que non frecuenta Ourense, que antes de ser conselleira de Pesca, tampouco residía en Ourense. Tantas veces lle permite a súa situación económica, ben... É que tú estás, ocurriuches agora da cosa, viñas aquí preparado para sacar a conselleira de Pesca, non estábamos falando disso. Estouche dicindo que é Ourensán, pero rebáteme iso. Se é certo, ven todos os domingos, cando as súas circunstancias lle permiten, ven todos os domingos yo non sei moi ben a que chega este debate de buscar o pedigrí de cada un deles, pero bueno... Buscar o pedigrí da cosa... Para rematar xa co tema da conselleira de Pesca... É dicindo que é unha gran conselleira de Pesca, que coñece o tema, que non é ali unha aficionada. E unha gran veciña de Pereira Aguiar, e unha gran... Pero unha vez que rematamos os superlativos, a ver... É que eu xa me perdín. Sí, eu tampouco... Claro, é que eu pretendía levar o... O que digas. No, o que digas no, bueno, nada, volvendo ao principio para tratar de retomar. No da campaña, o que se falaba. Eu creo que sí, o sistema cambiou, incluso as pegadas son moito máis frías, vai a ser unha campaña complicada para tratar de transmitir a importancia que ten. Bueno, ten esa complexidade porque quen convocou pois ten esa facultade como presidente da Xunta, pois o mellor resulta que non convoca cando corresponde e convoca por criterios partidistas. Ben, hai que facer esta campaña, estas son as circunstancias e vai a ser complicado fomentar esa necesaria participación. Eu polo menos é o que vexo. Sí, Alba. Pues sí, las pegadas, la verdad, por lo que me tienen contado, porque yo no viví ninguna de las de antes, ahora son completamente simbólicas. La verdad es que me da pena haberme perdido esa parte de la historia política que cuentan, pues lo que hablábamos antes, de los grandes mítines, esas pegadas de estar hasta las 6 de la mañana pegando carteles, eso que era lo bonito, los debates intelectualmente a la altura, ¿Cómo cambió todo? ¿Cómo está cambiando todo? Y sí que me da pena haberme perdido esa época. Hemos cambiado todos también. Ya. Has cambiado tú y seguirás cambiando. Ha cambiado Yago, Manolo. Sí. A mí me cuentan esas historias y digo, jolín, pues me da pena no haberlas vivido así, la política tan de cerca. Y respecto a lo de los concelleiros y todo esto, sí que es verdad que al final tú trabajas por atender las necesidades de tus vecinos, te reconozcan o no te reconozcan, eso al final. Y puedes hacer grandes cosas que la memoria colectiva es tan efímera que en realidad da igual. O sea, es la política, quedar en los libros de texto, esa forma de verlo es anticuada y ya es, creo que, irreal. Porque es verdad, la gente ya no se acuerda, ya mañana pasa otra cosa que se hace viral y da igual lo muchísimo que hiciste por los vecinos de Ourense, a pesar de que es importantísimo y tienes que hacerlo y que es tu deber, que para eso estás ahí. Pero como decía Iago, con moito acerto, que isto que na política estábamos voluntariamente, salvo algúns que bueno, teñen o seu sueldo ali, que me parece lógico que cobren, pero algúns levan de costa de todos os partidos. Pero, desde logo, a min eu, hombre, sí, pues o recoñecemento hasta certo punto, pues decir que non che corpe. Pero, desde logo, cando estás en política para servir aos teus veciños, que cho teñan en conta ou que se olviden de ti, pues tampouco non tal. O importante é que ti estés seguro de que deches todo o que pudeches, que non fuches á política, que fuches voluntariamente, que estiveches ali porque querías estar, e que o fixeches, pois eso, cando puxeches todo o vou facer, e fuches por un camiño correcto sempre, pois despois, efectivamente, hombre, mellor che gustaría que te recordaran, pero a velocidade da sociedade, pois pode... Solo una cosa, mi madre me dice siempre que el mayor éxito en la vida es poder dormir tranquilo, y eso en política hay que tenerlo muy claro. Pues ya está, pues yo me quedo con ese consejo. Tu madre sería una gran presidenta del gobierno. Pues seguro que sí. Bueno, último minuto y medio. Venga, ¿qué vai pasar? Iago. Isto é unha pregunta que vale para o principio, vale... A verdade é que, bueno, creo que son moi abertas, dependerá do que falábamos antes, a capacidade de movilización e da capacidade de transmitir os mensaxes. Cando os mensaxes vayan a vir por televisión e vai a ser no corpo a corpo, no directo, por lo menos a nosa campaña, é moito máis, como se di, por a base, moito máis de contacto directo, porque non hai esos apoios mediáticos, bueno, pois eso provoca unha incerteza grande. Eu creo que dependerá da participación. Si medimos o interese polo voto por correo, parece que para que vai ser unha participación boa. Eu creo que as circunstancias tamén de estar un 23 de xullo
tamén incentivan o voto de correo, que xa foi maior Pero sobre nas todo en municipais. Galicia, que é a Ponte do Santiago e, bueno, outras cousas moitas máis. Que va a pasar, Alba? Pues yo también creo que la participación es decisiva. Al final la participación siempre beneficia a la izquierda, o es lo que dicen, ¿no? Y yo sinceramente creo que va a ser también muy decisivo y muy importante el cara a cara que vayan a tener Feijóo y Pedro Sánchez. Al final, sí. La gente lo está deseando, está ahí como mucha... Los debates, ¿tú crees que los debates son decisivos para inclinar el En este voto, caso yo o creo al que final sí. somos espectadores de un circo romano donde vemos la lucha de los gladiadores? Pero es lo que hablábamos antes, al final la gente te compra la política del entretenimiento y el que Vale. más gracia te hace. O sea que yo creo que los debates sí van a ser importantes en estas elecciones. Muy bien, ¿qué va a pasar, Manolo? Pois eu sinto que, aínda que o voto por correo está aumentando, pois ao mellor a participación pois é unha época difícil, complicada e difícil tamén facer esa campaña de cosas. Nós facemos sempre esa campaña porque queremos ir ali para que nos den nos fociños, con perdón, cando nos teñan que dar, pero desde logo con absoluta. Lamentablemente nesta época hai que confesar que é moi difícil facer unha campaña durante o mes de julio. Ás 3 da tarde vai a cousa vai ser complicado, difícil, non somente por os que, ainda non sendo candidatos, que estamos en política, pero sí, sobre todo, pensando nos ciudadanos que dicen, hombre, deixádeme en paz, que é o mes de julio. E despois os que se marcharon de vacacións, ese xa, como non o vexan na tele, vai ser difícil os que tuveron que marcharse de vacacións, porque lle dan as vacacións na súa empresa ou na súa cousa cando llas dan. Non é cuestión de que el poda elegir e quedarse aquí para mítines. Nos vamos, que nos hemos quedado ya sin tiempo, lo hemos superado, como casi siempre. Ya, un placer. Buen fin de semana, hasta la próxima. Alba, cuídate mucho, señora concejala, electa, de momento. Bueno, estamos en proceso. Exacto. ¿Qué tratamiento tienen los concejales, señor, Eu creo señora? que eso mudou e agora somos Manolo, todos señores ou señoras. Home, eu Ai, creo que que horror, non sempre me gusta. señor concejal, señora concellera, por unha cuestión de respeto, non é só por certo, en Pero que decir, Oraboa... o tratamiento protocolario de un alcalde excelente... No, eso acabouse. Eu creo que mudou e agora todos señores ou señoras. Señor alcalde, Pues, señores y señores, Manolo, hasta la próxima. Cuídate. ata a próxima. Moi ben. Buen fin de semana, queridos amigos. Volvemos el próximo lunes. A pasarlo bien.